Sí, porque podo ver os meus amigos, podo conocer a miña profesora, e non porque pois exámenes, estudiar, ese é o peor. Iros outra vez algúns, porque outros xa os vi no verán. Xa contaba os días esta semana toda, cantos días quedan, mami, quere volver? Custoulle moito quedarse dormido. Tamén precisan rutinas, entón, claro, verán é moito descontrol de horarios, de compañías, de persoas, pero, bueno, eles ao final están contentos. Nervios e emoción para pequenos e maiores neste primeiro día de colexio tras as longas vacacións de verán. Máis de 300.000 alumnos volven hoxe ás aulas en Galicia, nun curso que se prolongará ata o vindeiro 19 de xuño. Por diante queda todo un ano escolar de aprendizaxe, esforzo e, por suposto, moita diversión. Boas tardes, luns 8 de setembro, benvidos ao Galicia Noticias. Este ano está repuntando a mortalidade nas estradas galegas en xeral. Pero hai un concello en que está sendo especialmente tráxico, Xermade, na provincia de Lugo. Alí levan xa 6 persoas falecidas en 5 accidentes. O último, o atropelo mortal dun ciclista. A meteoroloxía e os descoidos están entre as causas. O peor, din dende Protección Civil, a xente nova que deixou a vida no asfalto. Xa empezamos en xaneiro, o mes de xaneiro, con 2 persoas mortas nun accidente. A verdad que aquilo, supuestamente non, climatológicamente, había moito granizo, suponse que foi o causante do accidente, pero, bueno, o resto foron, sobre todo, xente moi xoven que morre na carretera. É duro. Entrou no establecemento coa cara tapada, armado cunha navalla e unha xiringa e fuxiu coa caixa registradora. A policía xa traballa coas imaxes das cámaras de seguridade para tratar de identificar o atracador. Aconteceu nun supermercado de Vigo. Escoiten. Había una persona fuera, pues como muy inquieta, muy tal. Mi compañera se dio la vuelta para cobrar y entró, la cogió por detrás, la zarandeó, la golpeó y, bueno, pues arrancó la caja y se la llevó. Mi compañera salió detrás, salieron clientes también detrás, fue violento. A Policía Local de Poio desmantelou unha plantación de marihuana nunha leira de Campelo. Había plantas que chegaban aos 2,5 metros e os axentes interviñeron 51 kilos de cannabis. O terreo estaba pechado cun muro, pero a altura das plantas e o cheiro intenso chamaron a atención. É unha das romarías máis multitudinarias e hoxe volveu demostralo. Centos de romeiros acoden este luns dende primeira hora da mañá a Baños de Molgas para participar na Romaría da Virxe dos Milagres. É o día grande, o de maior afluencia, pero xa durante a fin de semana pasaron polo santuario entre 80.000 e 100.000 persoas. Son números que van cada vez a máis. É unha cousa moi chamativa, que son precisamente novos, que son familias novas, que son familias cos seus nenos. Imos ás 5 da mañá, cas miñas irmás, con os amigos que ven de Vigo tamén. E, bueno, vimos aquí, estamos unha misa e tal. Quédame que me sana dos pés, que me dan un pouquiño, pero, en fin, todo vai ben. O que cree, salva. Hoxe foi unha mañá de madrugar, de ilusión e de nervios para máis de 300.000 escolares galegos. Arranca un novo curso, así que maiores e pequenos recuperan a rutina despois das vacacións. Sabela, contanos. Raúl, 2 meses case e medio de vacacións nos que seguramente a maioría dos cativos e das cativas comerían na casa ou nun entorno, digamos, familiar. Bueno, pois hoxe parte da rutina implica comer no comedor do colexio para moitos escolares, como están facendo estes de aquí de Vedra. O que percibimos neste colexio é que a parte, digamos, máis social da volta ao colexio, eso de ver os amigos, recuperar o contacto cos compañeiros, cos profesores, comezar tamén e comentar as novidades do verán, as novidades do colexio. Bueno, esa parte, digamos, que a que está mellor aceptada, esa parte ben, pero digamos que a parte que máis
gusta é a profesional, non? A da volta ao colexio, literalmente, os deberes, os exames, as tarefas na clase, atender os libros. Bueno, é certo que iso de momento aínda non está sobre a mesa. Hoxe vemos que nas aulas hai unha inicial toma de contacto nada máis, pero sí que este primeiro día xa se albisca o que será nos vindeiros meses ata as vacacións do 19 de xuño. Xa se comeza coa conta atrás para esas vacacións. Hai que mentalizarse de que o traballo aquí é capital. Niso andan máis de 300.000 escolares en toda Galicia, xuntos máis de 30.000 docentes que estarán dando clase durante este curso nos máis de 1.200 centros escolares de toda Galicia, tanto públicos como privados. A moitos xa lles tardaba este día. Xa contaba os días esta semana toda. Cantos días quedan, mami? Quere volver? Cando os despertei foi veña que hai que ir ao cole, e a pequena sobre todo, cole, cole, cole. E a algúns mesmo se lles fixo longa a noite. Custoulle moito quedarse dormido, porque, bueno, xa sabía que viña e tal, e como iba a ser todo. Estaba tan nervioso que non sabía con quen iba na clase que xa, vamos, custoulle dormir. A ilusión e o nervio mesturábanse ás portas dos centros educativos. Cando abriron, as carreiras que botaron para entrar revelan que había ganas de volver cruzadas. Entran correndo, que bueno, están encantados, os nenos son moi flexibles e eles queren cousas novas, non teñen problema. Tamén precisan rutinas, entón, claro, verán é moito descontrol de horarios, de compañías, de persoas, pero, bueno, eles ao final están contentos, verdad? Se lles preguntamos a eles, confirman cal é o maior atractivo da volta. Ver estes amigos. Veros outra vez, algúns, porque outros xa os vin no verán. Porque podo ver os meus amigos, podo conocer a miña profesora. Agora toca volver a instalarse, despregar o material e, sobre todo, recuperar ese contacto que extrañaban dende xuño. E se os pequenos tiñan ganas? Máis ganas nós, creo, totalmente. O mellor mañán é outra cousa, pero hoxe unha alegría estupenda para todos. Porque malia que algunha rutina non se botara de menos. Horarios, prisas, discutir pola mañán, veña que non chegamos. A volta ás aulas dos pequenos tamén é unha axuda para os maiores. Volver á rutina pois tamén axuda un pouquiño a organizar a vida porque o tema da conciliación pois ben sabemos que é moi complicada, moi difícil. De feito estamos aquí todos que xa nos vamos para os nosos traballos rapidamente, sí. Volven os horarios e as rutinas escolares para máis de 300.000 estudantes de infantil e bacharelato. Son cousas de 4.000 menos que o curso anterior. Volver ás aulas supón un esforzo para retomar as rutinas e os novos horarios, tomar boa nota de novidades e normas nunha mestura de nervios e entusiasmo. Os estudantes que o fixeron hoxe de instituto e universidade atoparánse tamén con novos retos educativos. Moitos nervios e moita ilusión nos máis de 250.000 estudantes de Instituto Universidade de Educación Especial que volveron hoxe ás aulas no ensino galego. No primeiro día de clase, ninguén se salva de escoitar o espertador, aínda que sexan soños. Con mucho tiempo. El primer día con 1 hora y media de antelación, sí. Eu pensei que estaban de rebaixas, porque entraron todos correndo para as aulas e dicen que bonito, que emocionante. Estamos un pouco nerviosas e non sei, é que non sei que esperar. Espero aprender moito e conocer xente nova. Volvendo á rutina, xa toca vir á biblioteca, empezar os estudos, bueno, deixando atrás o verán que estuvo moi ben. Esta mañán ás 8:30 estaban preto das portas, querían entrar todos e tan pronto abrimos, se entraron en tropel. Ojalá que estas ganas que amosaban ás 8:30 pois segan todo o ano. Claro que hai sensacións diferentes, non é o mesmo para os novos que entran en primaria que os reencontros do instituto e tampouco para os que pasan á universidade e teñen o sorriso de sorpresa. Eu penso que vou ir a case todas as clases, espero ir. Un pouco máis fácil de levar que todo aquel estrés da pau e tal, e a ver como levamos. O reto fundamental é que haxe un bo ambiente de convivencia entre alumnado, profesorado, é dicir, que todos estemos aquí a gusto traballando. E despois, claro, a parte pedagóxica. Primera vez, somos de Argentina, sí, con muchas ansias y bueno, el colegio la verdad que é moi lindo. Escolares, pais e docentes teñen marxe para adaptarse aos novos horarios mentres as aulas van enchéndose de expectativas e novos horizontes. A
mala sorte estáse cebando este ano cos usuarios das estradas de Xermade, en Lugo. Levan 6 mortos no que vai de ano e non lle atopan explicación. Din que as estradas en que se produciron están ben. Así lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. O incendio de Carballera de Valdeorras quedou estabilizado na tarde e noite de onte. O lume prendía contra o mediodía do sábado na parroquia de Casallo e queimou unhas 850 hectáreas. A maioría da superficie afectada é de alta montaña, con difícil acceso terrestre, polo que os medios aéreos foron fundamentais para a súa estabilización. Nestes momentos é o único incendio activo na nosa comunidade. Con 6 persoas falecidas en 5 accidentes, este está a ser un ano tráxico nas estradas do concello chairego de Xermade. O último sinistro mortal rexistrouse este venres pasado cando morreu atropelado un ciclista vilalbés de 65 anos. Cando aínda faltan 4 meses para que remate, o 2025 evidenciouse xa como un ano negro na rede viaria que discorre por Xermade. Nun total de 5 accidentes rexistrados ata o momento, faleceron 6 persoas. O último sinistro tivo lugar na estrada autonómica Lugo 861 o venres pasado, cando un ciclista vilalbés de 65 anos foi atropelado na mesma estrada con escaso tráfico, onde en maio finaron a moza de 27 anos. Foron, sobre todo, xente moi xoven que morre na carretera. É duro chegar a ese accidente, ver unha persona xoven que acaba de falecer cando tiña todo por diante, entonces é duro chegar a esos accidentes. Os outros 3 accidentes mortais rexistráronse na estrada autonómica Lugo 540 que une a terra xa con Viveiro. No primeiro, xa en xaneiro, morreron a parella de veterinarios os que seguiron polo Brán en senllos sinistros en xullo e agosto, 2 menores de 30 anos. Antes esa carretera que había un tráfico terrible, que non había autovía, pasaban por aí coches, a fin de semana, eso que viñan das playas de Viveiro, de Ferrol, de toda esa zona. E claro, de que la podía haber máis accidentes, pero ahora mismo a carretera está moi libre de tráfico, que pasa todo pola autovía. Non entendo porque xa lle digo, non é perigoso, non sei. Eu me imagino que será entre despistes e exceso de velocidade. Eu creo que foron casualidades que, que se xuntaron, non sei por qué, neste tempo. O primeiro de xaneiro, foi por granizada e tal. Outros eu creo que foron despistes, todos pecamos do mismo, de exceso de velocidade, de mirar o móvil, pequenos despistes que acaban en fatalidades. Ademais de cobrar en media dúcia de vidas, os accidentes mortais registrados este ano tráxico en Xermade saldáronse tamén con 5 persoas feridas de gravidade. En Vigo, a policía busca o autor do atraco a un supermercado. Entrou no establecemento coa cara tapada, ameazou unha empregada cunha navalla e unha xiringa e fuxiu coa caixa registradora. A policía xa traballa coas imaxes das cámaras de seguridade para tratar de identificar o atracador. Sucedeu a plena luz do día neste céntrico supermercado de Vigo. O atracador entrou no establecemento coa cara a cuberta e ameazou a unha empregada cunha navalla e unha xiringa. Nese momento tamén había clientes no interior. Estaba mi compañera en caja, había unha persona fuera, como moi inquieta, moi tal. Mi compañera se dio la vuelta para cobrar. Y entró, la cogió por detrás, la zarandeó, la golpeó. Llevaba una navaja y una jeringuilla y la sacó justo aquí, la sacó fuera también. Y los clientes, obviamente, al ver la jeringuilla se echaron para atrás. Iba con la cara cubierta. Llevaba una capucha, llevaba un pasamontañas. Sí, fue cuestión de nada. O sea, es que ella estaba dada la vuelta, la cogió por detrás y arrancar y no arrancar fue nada, 1 minuto. Foi o tempo que tardou en facerse coa caixa registradora e fuxir con ela e con toda a recadación. La arrancó cable y todo para adelante. Tiró caja, tiró pantalla, tiró absolutamente todo. Llevó absolutamente todo lo que había en la caja y evidentemente los domingos son días muy fuertes. La compañera salió detrás, salieron clientes también detrás. Fue violento e incómodo, muy incómodo. Os afectados piden máis vixilancia na zona para evitar situacións como a que viviron e confían en que as imaxes das cámaras de seguridade axuden a identificar o atracador. Luego cuando estuvo fuera, si se le cayó y tal, y se le puede ver la cara. E incluso las cámaras de fuera que tenemos también nos deja ver su cara, pero dentro se puso el pasamontañas. Nosotras estamos inquietas, porque es verdad que no pasa ni una sola patrulla de policía, nada. O sea, nada. Yo creo que por lo menos podrían darse una vueltecita y cuidar los comercios. Digo yo, no sé.
A policía traballa coas imaxes de seguridade e recolleu pegadas no supermercado. Tratan de identificar e deter o autor dos feitos. Tamén na provincia de Pontevedra, no concello de Poio, comisan medio cento de kilos de marihuana nunha plantación na horta dunha vivenda unifamiliar da parroquia de Campelo. As plantas, van a ver a continuación, eran dun tamaño considerable. 51 kilos de plantas de marihuana que xa estaban para recoller. A Policía Local de Poio comisou todo este material que gravou e pesou xa cortado nas súas dependencias. Estaban nun terreo particular dunha vivenda encaixada entre outras propiedades particulares na parroquia de Campelo. O veciño que lle requisaron a droga fora investigado por conectarse fraudulentamente aos cables eléctricos e unha comprobación rutineira de como estaba a situación levou a este achado. Os axentes chamoulles a atención o vizosa que estaba a plantación de marihuana, con exemplares que incluso superaban os 2,5 metros de altura. Así as cousas, o propietario está a ser investigado por un presunto delito contra a saúde pública. Esta é a terceira intervención deste tipo en Poio nos últimos anos, pero é o caso máis voluminoso. A investigación continúa aberta. Incautación de marihuana tamén na provincia de Lugo, concretamente en Rivas de Sil. A Garda Civil imputa en calidade de investigado un veciño deste concello de 37 anos como autor tamén dun delito contra a saúde pública. Requisáronlle 41 plantas de case 2 metros de altura e listas para a colleita de cannabis. Tras localizar a plantación preparada con rega de mangueiras, a Garda Civil puxo en marcha unha operación de vixilancia na parcela ata identificar unha persoa que acudía con regularidade ao lugar para verificar o estado das plantas e que acabou coa súa incautación. Estes meses do verán, que está a piques de rematar, están a ser especialmente proveitosos para a cidade da Coruña no que atinxe a premios do azar. Un dos máis sonados foi o premio da Bonoloto, con algo máis de 2 millóns de euros, selada nesta administración que están a ver nas súas imaxes, La Sonrisa, do barrio de Monte Alto. Esta fin de semana, 2 premios máis. O venres á noite, a Primitiva deixaba un premio de case 1.200.000 euros a un único boleto selado nunha administración da Rúa Barcelona, e o sábado, o día seguinte, tocou o primeiro premio do sorteo extraordinario da Lotería Nacional. Desta volta foi noutro barrio, o barrio dos Castros. Non é a miña suerte. Non foi vostede? Non. Esta mañá eran moitos os que se achegaban ata esta administración da Rúa Barcelona para comprobar os seus boletos. Querían despexar a incógnita de se serían eles os agraciados con case 1.200.000 euros. 6 acertos, porque se fora con reintegro, entón levarían o bote. O sabemos que viña cos números marcados e non sabemos moito máis, por ahora non apareceu todavía o propietario ou propietaria. Estamos, a verdade, agardando moi nerviosos pois a ver que nos contan, que teñen pensado facer con ese premio, non? E contamos de que é unha persona de aquí. Bueno, 1 millón de euros xa acaso teño, pero bueno, para repartir coa familia. Sinceramente, primeiro tapar agujeritos e vivir con tranquilidad. Vivir con mucha tranquilidad. Eu que sei darlle aos fillos. Eu estou viuda, así que mira, darlle aos fillos. Pero é que nesta mesma administración que no 2022 repartiu 180 millóns de euros no gordo do Nadal, deron hai pouco outro premio importante. Foi o primeiro premio dunha lotería de sábado, que eran 60.000 euros a un décimo e repartimos 10 décimos. E iso foi no mes de xuño. E precisamente este sábado tocou na cidade herculina o primeiro premio da Lotería Nacional. Non sabemos fijo lo que foi. A ver, 50.000 euros al décimo. Nesta administración dos Castros saben que venderon polo menos un décimo, pode que máis. O que non saben polo momento é a quen lle tocou. Na Terra Chá están en plena campaña de recollida do millo. A lo menos nesa zona este ano a colleita preséntase cativa debido ao tempo seco deste verán. As plantas de millo están xa nesta época do ano bastante amarelas e as espigas, aínda que son abundantes, son máis pequenas que en campañas anteriores. As recolledoras traballan xa a pleno rendemento nas reiras de millo de Castro de Rei. As expectativas non son moi boas este ano. O tempo seco non beneficiou, especialmente nas sementeiras de ciclos curtos. Na zona de aquí metemos ciclos que suelen facerse nuns 90-95 días. Que pasa? Que esos ciclos este ano fixéronse moitísimo antes porque non houbo
humidade. Entonces, ao non haber humidade, o tamaño da espiga é moitísimo máis pequeno, a planta moito máis seca. Aquí, concretamente, botamos máis de 2 meses sin querer unha gota de auga. Ben vedes, está xa a espiga hacia baixo, quedou con talla pequena, bueno, un ano moi complexo, non? De pouco serven xa as chuvias de comezos deste mes. Concretamente para este millo xa chegan moi tarde, non? Isto tiñanlle que haber caído fai un mes e medio aproximadamente e se xa houbera feito un millo distinto, outro tipo de calidade, unha espiga moito máis completa, pero bueno, no momento da floración do millo non queu nada de auga, nin había sequera orballo. Non se vai sacar gran cousa daqui, non? Unhas por seca e outras por exceso de auga. A última campaña era excepcional, como non se lembraba en máis de 20 anos, pero as intensas chuvias deixaron moitas leiras impracticables e foi necesario recorrer a máquinas equipadas con eirugas. Aínda así quedou moito millo sen recoller e iso foi atrasando todo. Retrasarse nos cultivos de outono, tamén nos retrasamos nos de primavera e en primavera tampouco se deu entrado porque aínda estaban as fincas moi molladas e ao final, pois eso foi se alargando, non? Curiosamente, as leiras que se sementaron máis tarde este ano son as que teñen mellores expectativas porque coincidiu o tempo húmido coa súa floración. Centos de fieis congréganse a estas horas no Santuario dos Milagres de Baños de Molgas. É o día central dunha romaría que atrae xente de toda a provincia de Ourense e tamén de outros puntos de Galicia, Cristina. Entre 80.000 e 100.000 persoas pasaron por este santuario só durante a fin de semana, segundo os datos que Tráfico lle facilitou o reitor do santuario. É o principal centro de peregrinaxe que hai na provincia de Ourense durante todo o ano, pero especialmente nestes días da novena e hoxe mesmo, que a pesar de ser día laboral, inicio do curso escolar, xa podedes ver a cantidade de xente que se congregou aquí. Desde primeira hora do día hai movimento en Montemedo. Centos de veciños chegan ata o santuario a pé tras camiñaren durante a noite. Desta vez non lles fixo falta nin lanterna. Tiñamos lúa chea e traemos sempre unhas linternitas aí que papolas. Como tiñamos lúa chea, nin eso nos fixo falta. Estupendamente. Saímos ás 5 e chegamos ahora mismo. Ás 5 da mañá salimos. Sí, paramos a tomar un cafeciño polo camiño, un arnoide, en Villar de Barrio. O Santuario dos Milagres, na Serra de San Mamede, data do século XVIII. Ergueuse no lugar onde unha pastora da zona asegurou ver a Virxe no oco dun carballo. Os fieis acoden cada ano con candeas e exvotos para pedir e para agradeceren os milagres que lles fixo a Virxe. Xa algúns. Ahora quédame que me sana dos pés que me dan un pouquiño, pero en fin, todo vai ben. O que cree, salva. Nos sentemos moi bien aquí, moi bien, como si... Canda o Rosario dos Fachos, a procesión da Virxe o acto máis multitudinario discorre pola esplanada do santuario, a teigada de xente, malia ser un día de semana. Son números que van cada vez a máis, é unha cousa moi chamativa, que son precisamente novos, que son familias novas, que son familias cos seus nenos. Para os veciños da contorna, desde Ourense ás comarcas da Limia e Monterrei, o Día dos Milagres é unha tradición que vai máis alá dos actos relixiosos, unha romaría a que acudir en familia. Nosos pais xa viñan tamén e nos vimos tamén. E os nosos fillos cando están aquí, xa viñamos toda a vida cos pais xa daquela. Só na fin de semana pasaron polos Milagres entre 80 e 100.000 persoas. Si, aquí en Porto do Son tamén piden milagres, pero a Virxe do Carme. A diferenza de moitas outras vilas que o celebran en xullo, aquí honran a patrona do mar o día 8 de setembro. Como manda a tradición, os confrades baixaron da atalaya a imaxe da Virxe ata este peirao, onde, como vedes, están a piques de embarcar a Virxe neste cerqueiro, que ademais está seguido por todas as demais embarcacións da frota local. Trátase dun acto moi solemne, moi emotivo, que virá seguido de 3 días de moita festa, de moita verbena e de moita música para pechar o verán nesta vila mariñeira e turística do Barbanza. O propio Día do Carme, pero claro, tantos pueblos mariñeiros temos aquí en Galicia que claro, se vamos a facer todos o mismo día, daquela non habría orquestas para facer tanta actuación.